con esta lei que vai aprobar hoxe en solitario o Partido Popular só buscan, permítanme facelo de maneira gráfica, facerse comando da televisión, co control absoluto da radio e da televisión públicas de Galiza. Vostedes que tanto se jatan de decir que os votaron e que gobernan, que efectivamente vostedes gobernan porque foron votados, tamén lles dicimos o mismo. O sea, a Televisión de Galicia é a televisión autonómica que perdeu un 22% de cuota de pantalla con respecto ao ano 24. É a maior baixada das autonómicas en todo o Estado español. Sometemos a consideración desta Cámara, señorías, unha lei necesaria, unha lei útil, unha lei que responde ás necesidades dunha sociedade e dun sector en permanente cambio, unha lei participativa e unha lei que busca o consenso. Con esta votación queda aprobada a Lei dos Servicios dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia para a sociedade digital. Non tiramos a toalla, non nos rendimos, poden vencernos, pero non rendirnos. Rendirnos sería tirar a toalla, deixar unha terra estéril. Seguimos na pelea. Conten con nós.